por empezar con algo como, como acaba de falar Paco deso, escoitábamos con razón e eh, eu decíamos tamén precisamente en Madrid estos días donde, bueno, para este partido arrancan as eleccións europeas ainda ¿no? que falten cinco meses, como decía Paco pois creo que ebo eh, recordar o que acaba de decir Paco nunca por reiterado sobra eh, non votar os partidos mayoritarios, recordando ao mesmo tempo que o partido mayoritario en Europa é o Partido Popular Europeo, é un voto non votar o Partido Popular, neste caso, ou todos os grandes partidos, neste sentido, é un voto perdido ou un voto inútil. Por eso nunca mellor momento que falar daquelo que se ten falado en unha ocasión como o voto útil en estas eleccións que se van a, a celebrar o próximo 25 de maio do ano 14. Por iso, que ese é un tema, como digo, importante. Pero, bueno, hai que falar de temas esta tarde de actualidade. E os temas que son de actualidade son moi recientes. Estaba mirando agora a todos os compañeros que aquí estades, que reitero o agradecimento sincero de que estéades aquí con, con vosa familia, pois para, de alguna maneira, antes de entrar en esas fechas, que ides a compartir coa outra vosa familia tamén estos días, pois eh, recordar e lembrar. Hai cousas que miraba agora, neste caso, ao portavoz do Partido Popular en Pontevedra, Jacobo Moreira, eh, bueno, pois hoxe, bueno, hoxe non, xa a semana pasada tomamos unha boa nova, onde finalmente un traballo, creo que ben feito por él e por como se ainda está Telmo, ademais, como presidente local, pero que entenderon que desde o principio había un acuerdo establecido no goberno municipal de Pontevedra e nos quitaron a voz e nos quitaron a posibilidad de traballar na oposición de Pontevedra, finalmente os xulgados creo que nos deron a razón e, polo tanto, hai que felicitarvos por ese traballo cando o Bloque Nacionalista Galego en coalición co Partido Socialista que é unha comparsa máis menos de tres ali, pois decidiron eh, sacar de a voz ao Partido Popular en Pontevedra e eh, non deixarnos traballar. En este sentido, Por lo tanto, como era unha cousa da actualidade, quero recordalo aquí e, e tamén creo que vou recordar o traballo eh neste caso eh ben feito. Pero en definitiva cando eu eh o outro día, bueno, eh, creo que foi o viernes ou o sábado, chamei ao presidente, eh o chamei por un motivo especial, porque creo que era momento de facer balance, e lle disixen ao presidente que este partido na provincia de Pontevedra, probablemente estou seguro que nas outras provincias tamén, eh, queríamos rendirlle eh, tributo ao seu traballo, non? porque cando os políticos se entregan e cando os políticos dan o mellor de sí para unhas cousas, sobre todo con responsabilidade como as que ele ten, hai cousas que salen ben, hai cousas que salen mal e hai cousas que salen regular. Pero creo que, ao final, a preocupación e a ocupación constante os problemas que tiña Galicia eh, sempre se lle tuvo ese dote de magnífico gestor pois nunca mellor dito para este momento esas palabras empezaba a Armichel antes non? eu as vou a ampliar e a, e, e a sintetizar si é posible pero creo que non hai que restar de importancia a cousas que supoño que van a ser moi relevantes para o futuro de Galicia e para o futuro desta cidade por eso tamén cando lle dixen outro día que queríamos celebrar esta xunta directiva do Partido Popular e dixen que queríamos facelo na maior cidade de Galicia e queríamos facelo en Vigo porque estas decisións eh, importantes a pesar do mal agüero que ten esta ciudad ao frente como responsable municipal pois eh, foron eh, e serán xa digo, relevantes no futuro desta cidade e por iso, xa digo, despois dun ano duro e difícil, eu creo que este é o punto de inflexión que todos agardábamos. Espero, ademais, que o 2014 vai a ser, sin dúbida ninguna, o, o da ruptura coa crise e o do comenzo dunha nova etapa que nos ten que devolver ao camiño da recuperación e do crecemento. Pero é certo que ainda estamos nunha situación complicada, non son non hai ninguna dúda. E, ademais, máis complicada se si cabe porque agora é cando fixeron empresarios, personas, etc., un esforzo tremendo, E, probablemente, algúns pois, se acaben desfallecendo prácticamente na orilla. Por iso que digo que é o momento máis complicado todavía, quizás, neste momento. Pero, mal a todo, podemos rematar este ano e encarar o que ven con máis optimismo que fai 12 meses. 12 meses. Por iso que, tanto os gobernos de Madrid como o goberno de Santiago, se dedicaron o seu tempo a dar solucións e a buscarlle solucións aos problemas, a maiores de ter que poñer en marcha reformas importantes. Pero, cales foron as solucións? Cales foron? Antes que as solucións os problemas. Problemas os que nos enfrentamos. Galicia viveu durante este ano, eu vivino en propias carnes tamén, un problema que foi a estafa a miles de galegos por parte, neste caso, dunha entidade financiera e outras entidades deste país que, de alguna maneira, eh, pois, sucedeu que todos xa conocemos. Quen lle dou solución? O goberno do Partido Popular. E donde se lle dou a primeira solución? En Galicia. E por que en Galicia? Porque o presidente, o seu goberno, un equipo, creo que entregado a esa causa, porque sabíamos o problema que nos viña encima, eu vou a decir unha e outra vez, eu creo que todos non nos debemos cansar de dicilo unha e outra vez, ainda que intenten decirnos eh, alguna que outra cousa, diremos que o, quen foi o que lle dou solución ao problema das preferentes en Galicia, co Tribunal de Arbitraxe, foi precisamente o goberno presidido por Alberto Núñez Feijón. E iso é un problema, era un problema moi grave para Galicia, moi grave para Galicia, De feito, nos temos un pleno, creo que o próximo día 27, e me comunicaron que queren vir de novo a ese pleno uns cuantos que todavía falta. Pero os vamos a atender como se merecen. Non hai ningún problema. Vamos a escoitar aos que faltan. Pero tamén vos digo que hai decenas de miles de personas que recibiron unha solución coa devolución do diñeiro estafado. Eso creo que foi un logro do presidente Feijó e do seu equipo porque estuveron cerca do problema a pesar do que vivimos na rúa, que todo recordades o que levamos vivido na rúa neste ano, especialmente 2013. Por iso que este traballo calado, difícil e, sobre todo, perseverante e entregado foi o que permiteu que a imensa maioría dos estafados pola venda de preferentes subordinadas recuperasen o seu diñeiro. E dixen e dixen ben que en ninguna outra comunidade se dou unha solución mellor, nin máis xenalizada, neste caso, polo compromiso e a implicación do propio presidente. A maiores, había un problema en Galicia. E había un problema, eu tuve no... Ayer estaba no Morrazo, hoxe estuve aquí en Vigo, e ali se pode comprobar do outro lado da ría, e aquí, de maneira máis acentuada, que había un problema no, no setor naval. Había un problema e había un compromiso. E a veces os compromisos se traballan e non salen. Pero aquí se traballaron, e gracias a ese binomio perfecto, entre o presidente do goberno de España e o presidente do goberno de Galicia foron quen de darlle solución a este problema. Pero solución, ademais, no ámbito público-privada, que non é fácil, porque, a veces, cando está na potestade un dar unha solución, o mellor se lle en contra, pero cando hai que levarlo coa iniciativa privada, non é tan fácil. E, sin embargo, hoxe podemos decir que, neste caso, pois hai implicación para e compromiso firme xa para a reactivación do sector naval e que se poida, sobre todo, ter a esperanza que levábamos anos buscando, por eso que entre eso e a garantía da chegada dunha nova entidade para manter o sistema financiero que Galicia tiña, pois nos permite decir que, como xa decía Michel, acabamos de sair dunha semana crucial para Galicia, unha semana na que a nosa comunidade se puxo unha vez máis á cabeza do país con dúas grandes operacións económicas. O naval, no cual eu creo que se os datos non fallan, hai 10.000 familias que neste ano pois poden ver esperanzas firmes precisamente na despedida deste ano 2013 e, polo tanto, neste caso, esta que é a cidade de referencia desas dúas grandes de decisións é que foi a outra a chegada de Banesco precisamente que vai a garantir, a, neste caso, a estabilidade económica de Nova Galicia Banco é, sobre todo, garante tres cousas. Que ese sistema financiero se mantén en Galicia, e, en segundo lugar, o sistema de oficinas, que, de alguna maneira, os, que está, os alcaldes que hai aquí saben ben desto, porque imaginadvos que isto caíse nas manos de alguna outra oficina, pois pues, habría un peche de oficinas e habría tamén, neste caso, unha pérdida de emprego potencial moi importante. Pois esas dúas cuestións, ahora o dirán cando cheguen, evidentemente, que faltan uns meses, pero creemos que pode estar garantizada. Por eso, Hoxe podemos decir que milleiros de homes e mulleres pasaron da desesperación de verse as portas do paro a ilusión e a á esperanza de poder seguir traballando nun sector que é referencia en Galicia e que nunca debería deixar de selo. Por eso os contratos, neste caso de dePMMS en Vigo, non só evitan a pérdida de milleros de emprego, senón que suponga maiores que entre 4.000 e 6.000 traballadores da industria auxiliar poidan, neste caso, volver á súa actividade. E a chegada, como decía de Vanesco, pois é unha garantía, sin duda, para os traballadores, que eu creo que ese día, o día da decisión, pois celebraron que fora esta entidade financiera a que se faga cargo precisamente de Nova Galicia Banco. Pero hai que decir que non faltaron os que antepuxeron a súa frustración política aos intereses dos galegos e andan por aí chamando tamén, por certo, a retirar os depósitos e a condenar a nova entidade ou a algo así a que pudera resentirse deso. Non? Eu decía outro día, e volvo a reiterálo hoxe, non somos probablemente a segunda institución en Galicia me refiero á Diputación de Pontevedra, a que maior número de operacións e volumen económico xestiona, despois probablemente da Xunta de Galicia, e mantuvemos sempre a esperanza en esta entidade, e non fixemos ninguna marcha atrás. En todo caso, reafirmámonos no compromiso, porque sabíamos que ao frente desta negociación que no seu momento pois, son avatares financieros e económicos, había quen estaba traballando e ocupándose de Galicia, que era o presidente Feijóo. E dai, que, como sabedes, ademais, moitos dos afectados por preferentes, moitos deles, eu diría que un 80%, seguiron mantuvendo, mantendo, neste caso, os seus aforros nesa entidade bancaria. O cual non é un dato para non salientar. É moi salientable a confianza, unha vez máis, dos galegos. Por eso que eu creo que o que non soportan, precisamente, socialistas ni nacionalistas, é que a realidade lle quite os seus argumentos se demostre que Galicia conta neste momento, sin duda, porque agora é momento de facer balance, como o mellor presidente é capaz de xestionar como ninguén os intereses dos galegos e das galegas. E creo que iso, como digo, hoxe é un día magnífico para facer este balance. E por iso tamén habría que decir aquelo que Galicia non se merece, unha oposición resentida, precisamente sen alternativas e sen ninguna alternativa política a que en este momento estamos levando a cabo por parte deste, deste goberno. Por iso, xa digo, rematamos este ano e vamos a rematar este ano pois coa esperanza posta e cos cimentos Primeira, primeramente postos tamén para que o 2014 entre con forza en Galicia como non podía ser outra maneira. Pero é que non queda aí porque vai máis alá E como estamos na cidade de Vigo debemos recordalo, porque a pesar do mal agüero que temos aquí, unha vez máis, a realidade se lles ven encima, e se lle encima en particular a él. Eu recordaba esta tarde, repasando algunhas cousas, que o Hospital de Vigo está en marcha. E houve un presidente que no, meor, no peor momento económico foi quen de darlle unha solución ao maior problema que tiña a cidade de Vigo e a súa área de influencia, que era un hospital de referencia en Galicia para a maior cidade de Galicia e para a maior eu teño que decirlo, que é a mellor área de influencia porque é máis grande que hai en Galicia, donde hai un número moi importante de casi medio millón de personas en esta área de influencia. Os que queiran, como parece que está aí nunha esquina, só ven os que pasan por aquela zona, pois o hospital está en marcha. Hai xente traballando e o hospital vai a estar moi pronto rematado. E ese era un compromiso firme que había para con esta cidade e que algúns, a pesar de poñer zancadillas, por a información que eu teño, de zancadillas permanentes, porque xa a crítica política aquí se tolera incluso todo, pero zancadillas para non levar a cabo as infraestructuras necesarias para a chegada desa gran infraestructura, pois, eh, decirvos que é unha realidade. E está aí para poder comprobala, e incluso os alcaldes e alcaldesas que están aquí, e dirigentes do Partido Popular que non son desta zona, e digo que era unha obra necesaria. E se está construindo no peor momento económico de Galicia e de España. Por lo tanto, iso tamén, el creu firmemente que iso era unha necesidade, e está lavando a cabo. E a maiores desos, se iso non fora pouco, hai unha obra fundamental para os intereses da Ría de Vigo, que é a depuradora, que se está levando a cabo tamén co seu compromiso e que está coordinando o consellero que está aquí con nos, que é Agustín Hernández. Aí hai unha aposta firme da Xunta de Galicia e hai unha aposta firme tamén Por iso, sempre habrá que defender esa colaboración entre as dúas administracións, o Goberno Central e o Goberno de Galicia. Que así é como se fan as cousas, colaborando e dialogando, non enfrentándose con todo o mundo permanentemente. E polo tanto, co goberno central pois temos a posibilidade de, de levar adiante a depuradora. Que está en ejecución neste momento é que é a maior obra pública hidráulica que se está cometendo en España. O sea, que as dúas obras máis importantes, do punto de vista sanitario e do punto de vista hidráulico que se están levando a cabo en España está levando en vigo, co compromiso firme, ademais da Xunta de Galicia é do goberno central. E non digamos, non digamos, porque tamén hai que recordarlo, porque pasamos por aí polo lado e a cousa vai crecendo, non? A cousa vai crecendo que non é outra que a alta velocidade é a estación do AVE en Vigo, porque son moitas cousas. E é o peor momento económico que levamos vivido precisamente en estes cinco anos de recesión e de crisis. E, sin embargo, aí están as grandes infraestructuras. Non quero falar moito do aeroporto, porque tamén se está invertindo ali, pero o aeroporto que necesita, ou necesitaba, xa cando se marcharon algúns que estaban antes, era conexións aeroportuarias. O sea, ter aviós e non ter un aparcamiento cinco veces superior á necesidade, ou ter, neste caso, un aeroporto cunhas instalacións magníficas, pero, claro, faltan aviós. Pero xa hai un culpable desa situación. A semana pasada sacou un concurso con 800 mil euros para que viñeran todas as compañías aéreas a vivo e non veu ninguna. Polo tanto, Xa hai un culpable, solo fai falta darlle tempo. E o tempo pondrá a cada quen, como digo, no seu sitio. Por eso, nunca máis acertada esta xuntanza do Partido Popular en Vigo. Esta xuntanza na cual eh, é hora de agradecer o traballo ben feito. E creo que neste sentido, o presidente do Partido Popular de Galicia e todo o seu equipo, que hai unha parte dele precisamente aquí esta noite, queremos agradecerlle moi sinceramente e podemos facer e, fa e decirlo ben alto. Eu agradecemos, sí, a familia do Partido Popular porque sabemos que é algo real, palpable e que se leva a cabo no peor momento no peor momento de cando máis neste caso os ciudadanos o necesitan. Por eso creo que neste momento compañeras e compañeros do Partido Popular este partido parte Pois nun momento óptimo. Sei que algúns erros cometemos. Tranquilos. Cometemos algún erro, sin duda. E pedimos disculpas por eles e pedimos tamén perdón se hubéramos cometido algún erro. Que seguramente o fixemos. Pero non nos move unha cuestión que é traballar polo que nos encargaron os ciudadanos. E non nos move outra cousa. E a veces, pois podemos cometer erros ou algúnas personas puderon haber cometer erros pero algunha xa está donde ten que estar. E polo tanto, creo que é un magnífico momento de, de poder facer balance e a nós se nos exige máis que a nadie. E había unha frase que eu recordaba estes días que nos exigen máis que a nadie e esa frase é o difícil ten que ser feito o imposible agarda máis un pouco. Eso decía un portugués pero o difícil está feito. Agora nos toca a todos nós explicálo, e sobre todo referenciálo, porque non hai que ir moi leixos, e esta cidade, a cidade de Vigo, creo que é unha magnífica referencia para todo isto que estamos dicindo. Porque se leva dito moito, pero sobre todo non se ten posto nunca tanto, como neste caso puxe un goberno no momento máis complicado e máis difícil todavía. Por eso, amigas e amigos do Partido Popular, compañeras e compañeros, gracias por estar aquí, porque creo que é un momento importante para que, neste caso, a persona que vai a seguirme no uso da palabra, pois reciba o cariño tamén de todos vos, porque a veces os políticos que ten responsabilidade, os que estades aquí tamén, pois nos equivocamos, non acertamos, pero cando se ve un traballo como este, insaciable e sobre todo perseverante, ao final as cousas salen. E por iso vos quero tamén felicitar a todos, como pode ser outra maneira, estas festas de Nadal, que non serán para todos, evidentemente, habrá personas que non sea o mellor momento, pero en todo caso, lles eh, queda a esperanza que este partido lles traslada tamén a todos da recuperación económica para o ano 2014 e, eh, polo tanto, de todo o corazón, eu, a, gracias a todos os que estades aquí, porque cada un dos seus recunchos, dos seus municipios, estades traballando para este partido e para esta noble causa que se chama Partido Popular de Pontevedra, de Vigo, de Galicia e por suposto de España. Pero tamén ter en conta ese compromiso que se acerca, que son as eleccións europeas, que aí se van a decidir cousas moi importantes para Galicia, como ben decía Paco. Felices festas e próspero ano 2014. Moitas grazas.